servicio de cafetería do auditorio leva sin estar en funcionamento desde hai 2 anos e pico. Non nos culpabilicedes ao Concello de que hoxe non teñades café. Agardamos solucionado en vindeiras datas. E unha segunda cuestión é que escollimos un día bo para facer todavía máis difícil a participación nese acto. Sin café, día bo, pero ainda así un placer ver a tanta xente, a tantos homes e mulleres participar dese acto, dese lugar de encontro de Marea. Santiago de Compostela é tamén unha cidade con lugar de encontro de diferentes culturas, de diferentes tradicións, unha cidade cosmopolita, unha cidade que mestura a tradición con vanguardia. E con esa filosofía e con ese ánimo vamos a vivir. Desde un convencemento xa persoal, os grupos de unidade popular teñen que impugnar o formal e tamén o fondo. O formal é cuestións que reivindicamos xa desde hai anos, o formal na participación, na transversalidade, na horizontalidade, na construcción da baixo arriba das cousas, no proceso do povo e para o povo, no fondo impugnando un sistema injusto e un Estado con un modelo de convivencia explotado. Por eso estamos en un proceso de unidade popular, por eso estamos en Marea, para impugnar o formal, pero tamén o fondo, e dar só con unha finalidade, ser capaces de mimetizarnos con a maioría social da medida, con esa estructura plural e diversa. E, por lo tanto, temos ese mandato de construir unha ferramenta útil en sí mesma, unha ferramenta que reflita verdadeiramente toda esa pluralidade de pensamento e de acción dunha maioría social da medida. Ese é o reto e ese é o que temos que comenzar a construir desde hoxe, abrindo a participación do proceso de Marea, potenciando a unidade popular coa finalidade de poder mudar o todo. Benvidos a Santiago, benvidas a Santiago, é un placer, compañeras e compañeros, vemos aquí nesta cidade. Moitas gracias. Buenos días. Hoy vamos a estar aquí unas 1000 personas. Yo sé 15M. O día que os relaciona a todos. O día que nos relaciona y que nos une a todos. Que une o que ven de muy atrás. O que ven la primera marea. La marea negra de Prestige. De aquel momento en que un día que caía en su segunda en Santiago y 20.000 personas se sentaron a Plaza de Obradoiro para decir que estábamos hartos ya, que empezaba un proceso de cambio, que nos relaciona as plazas, as rúas, a ansia de construir un país distinto, a ansia de transformarlo todo, de buscar procesos de democracia radical, a ansia tamén de gañarlo todo. Hai unha cuestión máis importante todavía que gañarlo todo. Y es que algún día íbamos a perderlo todo. Y eso es fantástico, porque eso nos obliga a no aferrarnos a nada, a fluir como fluyen las mareas, a no aferrarnos a estar ni a querer, sino simplemente a darlo todo por transformar este país, como la propia vida. Nacemos y morremos, y en ese tránsito solo podemos vivir dignamente, en fe, loitando por decir un día que estuvimos querendo facer un país distinto do que queríamos facer. E ese é o reto que temos hoxe aquí, empezar a facer eso. Decía George Washington, que como sabedes é un tipo que se dedicaba a decir frases oportunas para momentos como este, que si tuviera 8 horas para talar un árbol, dedicaría 6 a mirar una sala y 2 a talar árbol. Esa é unha das fundamentais tarefas que queremos hacer hoxe. Queremos facer hoxe, que é preparar as nosas ferramentas. E as nosas ferramentas non son outras
aprendemos de outros. Queremos estar aquí para escutarnos con algúns a outros. Temos moito que decir, temos moito que escutar. Hoxe un día para escutar. Como decía, ni empezamos de cero, ni esto remata aquí. En Marea é un proceso en construcción. E saben ben, ese é un proceso en construcción. O día que deixemos de ser un proceso en construcción, seremos un proceso zombie. En Marea ten que ser un proceso adaptativo, resiliente, flexible, como as mareas que suben e que baixan e que mudan todo. E agora, cando vimos as praias, descubrimos que as nosas praias favoritas xa non eran como ano pasado, porque a area moveu brochas, o mar moveu brochas, moveu areas, moveu ríos e cambiou as cousas. En Marea ten que ser un proceso capaz de cambiar. Por tanto, non remata nada aquí. Hoxe vamos a sentarnos tanto do que queremos ser. Vamos a seguirá. Tamén temos un acervo hasta aquí. Temos unha experiencia que adquirimos na participación no Congreso dos Diputados e no Senado. Temos que adquirimos sesionando a pluralidade. A colaborar hai que aprender tamén. Hai que refinar as ferramentas para colaborar. E en ese proceso estamos determinadamente. Por tanto, hoxe é un día para definir cada onde queremos colectivamente que vaya a Marea. E iso significa, por exemplo, traballar as ideas, o programa, traballar o regulamento, traballar as funcións da pluralidade, traballar os grupos nos que queremos organizarnos. E todo iso, pero é algo que vai máis alá de todo iso. E é tocarnos, é mirarnos os uns aos outros, é traballar con que temos ao lado, é recoñecernos como iguais, como compañeros ou como irmáns, porque iso é o que ten que ser en Marea. Mais alá das ideas dos programas, é recoñecernos como iguais, porque só así podemos facer un proxecto común. Por tanto, hoxe é un día para estar moito os que estemos ao lado, falándonos sinceramente, non deixando nada no tinteiro, dicindo o que temos que decir, porque todos temos a ansia de transformar este proceso. Por tanto, hoxe é un día para traballar abiertamente dúas ideas: ilusión e transformación. Vamos a explicar agora, María nos vai explicar como vamos a desenvolver todo isto como oportunidades para escutarnos e oportunidades para falar. Bueno, bo día a todas. Vou explicar un pouco a dinámica da xornada de hoxe. Habrá tempo para todos, para que todas podamos intervir e participar, soltar un pouco o que temos dentro e queremos compartir con as nosas compañeras. En primeiro lugar, habrá unha mesa aberta na que participarán José Manuel Pérez, e Basolla e Carolina Descansa. Moderará Marta Alves. Despois dese momento, pasaremos a unha xornada de traballo, onde en distintos espazos do local traballaremos tanto en grupos amplos como en grupos pequenos. Iso para que? Para conseguir a participación sexa o máis ampla posible e de todos e todos podamos decir o que temos que decir no sitio onde temos que decir. Poderemos falar cosas nese momento. Despois, habrá tamén unha rolda de microderte que lle chamamos en Marea Sol. Neste punto poderedes participar todas e todos os que vos apuntedes. Abrirás unha mesa na entrada para contarvos tanto os grupos de traballo da mañá como os grupos de traballo da tarde. Logo de traballar e de coñecernos tamén con os grupos, habrá unha rolda onde poñamos en común os puntos xa traballados por todos. Quero insistir moito en que participaremos todos.
¿Sí? Bueno. Muy buenos días a todas y todos. Y por tanto comienzo a mesa de debate, que en algún momento se presentó, que tiene por título Sumar Evolutividad. Tengo el placer de estar aquí acompañada por José Manuel Venegas, portavoz nacional de Nova, el referente de cohesión y de ilusión para mudarlo todo. Estamos en un proceso de reflexión sobre hacia dónde ir en Marea y este inicio, como decíamos antes, es de noviembre de decembro. Toca ahora afrontar la relación de la propia, un espacio de diálogo constructivo, de formas de funcionamiento de Marea, con un sello porque también tiene que ver con construcciones locales, sumar el balance del proceso llevado a cabo hasta un momento. Los desafíos y oportunidades para el
presencia, en medios, en método, eu creo que fixeste o plan de traballo, creo que se vai a poder repetir e creo que oímos mellorar nos últimos meses. Estou máis que segura. Quedou claro. Gracias, completamente distinto.
Nosotros, as contradiccións
para especificar cales van a ser as posicións e as estrategias de cada
o partito dinastico, monarchico,
ou dos peares, dos dous peares do Plan Nacional da Segunda Restauración Borbónica. Esta é a que teñe que pasar, que teñe que facer hoxe. Nos contribuiremos na medida posible a aportar, a arropar, a ofrecer guías de saída a quitarse debaixo do PSOE, nos cargos do que se llama PSOE, que efectivamente quere recuperar o proceso socialdemócrata. E máis ao Bloque Nacionalista Galego, é a parte deste saúdo que acabo de reiterar a toda a militancia dos partidos que apostamos por acabar con o problema do minifundismo e que propone os bancos nos grandes electorais e que apostamos por fundirnos en exercicio de auténtica fraternidade no sentido do sector de esquerda voluntariado do Bloque Nacional de 1979. Militantes convencidos do nacionalismo emancipador que chegan a comprender que hai situacións nas que un ten que escoller entre a lealdade ao povo e a población e as casas do proceso onde estamos. Entre iso e a obediencia a aparatos de forma absolutamente que la Santa de Castelao, tantas veces mencionada, pero moitas veces mencionada de novo, incumplida na práctica. Non poñades a chata esta obra mentras non teña rematada. Traballadera, hai sitio para todos e todas, sobre todo mujeres fundamentales. Os dos motores do proceso de autoemancipación da ciudadanía común, agredida, maltratada e convertida en serva. Eses dos motores son a nosa identidade como povo irrenunciable. Aqueles que pasan do propio nacionalismo explícito, que crean se mandar la fala, que por primera vez explicitan que la información. Aqueles que organizan a primeira Asamblea Nacionalista de Lugo, precisamente el Lugo do corazón da Galiza, lucense, para que os amigos como Galiza non acresen no lugar de las licencias por esa unidad corporativa. Lugo, a Asamblea Nacionalista de Lugo, foi o primeiro documento que deseña a estructura dun ateñamento político no exercicio da soberanía política do povo galego e que o deseña en termos de proposta dun ateñamento federal confederal da Península Península, non só o campeón da vida de forma cultural. Esta xente chamase irmandades e non no sentido da lei de familia, como diría Antonio Méndez. Sabedes que a Revolución Francesa e a legislación auténtica con el liberalismo no sentido propio dos frustrados del bloque emigrante, dos criadores, dos sistemas axiológicos republicanos
fundamental que ningún ciudadano puede tener dominio sobre otro, eso está por principio de la República de una que ser radicada. No había ley social, es decir, la ley política. Y los revolucionarios decían que tenía que estar la ley civil por la corriente de la política, que significa a él y la corriente de la política. Y eso es sentido la fraternidad. Y esto menos se mantiene en el siglo XV. La primera revolución de alianza de clases, tan legal en Europa. Pero nunca se nos explicó los cursos de historia, porque había que imponer la historia de España y Galicia sobre la historia de Galicia, propiamente dicho. Los servos de la guerra, los europeos hermandades la fama. No un idioma, la fama. La expresión clarísima de que no se idioma con la reducción de fama. Solo. Que no un idioma escrito, ni en la administración, ni en la literatura, en la obra de expresión de Galicia. Después, no, colapso, la revolución germanilla, la decapitación horrible, la nobleza galega. Bueno, pues estamos llegados a eso. Tenemos que reconocernos lo que eso significó, porque Ricardo es diseñado un proyecto donde Galicia se accese a su soberanía para apostase por la convivencia que nosotros como Estado en condiciones estrictas de sentido de soberanía. Aunque estaba defendiendo a mano a todos los elementos de la sociedad, las clases populares, la expresión política y ideológica de los movimientos sociales de clase, que asumiesen simplemente que como clase era de clase obrera, o era de clase ladera, o era de clase marinera, era de clases expoliadas, explotadas, subalternas, dominadas, pero que tenía la condición de ciudadanía, una nación legal, que por tanto todos aquellos que se aceptasen en ese principio y operasen como galegas en ese sentido, a su condición de clase era perfectamente inserible num proceso común con aqueles que ademais afirmaban que eran galega da nación e que en principio o que querían era exercer libremente a súa independencia específica. Nada menos que aí está o comezo que agora estamos a construir. É evidente que hoxe é 15 de maio, que hoxe é 15 hai coincidencias non procuradas. Esta data foi escolhida porque é a data que se escolhida para ser monumentada un mes atrás, un variante que coincide con 15 famoso, como tamén as novelas de 20 de Nova coincidiram con 14 de xullo, e non precisamente porque era como se invocar o espírito da toma da Bastilla en sí. Pero a historia de España, a Estado español, sobre todo, non se sincrónica con a historia de Galicia. Jordi Lee, o gran historiador medievalista da Escola Nacional Francesa, ten afirmado, indicou nas súas obras de texto, que a primeiro renacimento europeo dase no século XIX, a aparicións intelectuais do sentido moderno, a aparición das universidades, o tempo dos gobiernos de Abelardo de Luis, Albert Humano, onde se é París, onde se é Bolonia. En cambio, filarnos como era o que era o este, o usuario do euro, e como era Galicia, que é o século de los 15.000, o século da colonia antoriana, o século de Aristóteles, a prosa en galego, a versión galega da menos de guía, a literatura, o románico, e a primeira gran revolución agraria, llevada adiante
el ofrecimiento de los 30 primeros reales alimentarios que estivían a base do ofrecimiento humano. La cifra estaba non no libro do Parlamento Europeo, século XII, que se non era vivido, moito antes de que se exprese alén o manzanario. E non é para viver nada especial, simplemente hai que recoñecer como son as cousas. Por eso, eu quero decirvos así, que en Galiza isto comeza nunca máis. E estamos no outono do 2002. E o tránsito foi de nunca máis ao 15M. Evidentemente, a ciudadanía galega participou e integrou-se. E agora estamos a dar o salto do 15M ao máis alá de Manuel Antonio, do manifesto máis alá de Manuel Antonio, que era o Ferreira, que era o saludillo, por iso, hoxe estamos a facer un exercicio exemplar daquilo que é indispensable para cualquier proxecto común, para colocar o empeñamento da diversidade da pluralidade sobre coordenadas básicas. Hoxe estamos a facer un exercicio, mellor dito, estamos a facer un acto asambleario no camiño que vamos andando xa, no camiño que nos queda por percorrer, no que facemos un exercicio de demostración de que nós temos claro o que no corral murado de decía máis estrella, hispanos, todo no corral murado das decrépitas institucións políticas pseudo-democráticas en rigor oligárquicas, aí claro que xa non tiña certeza absoluta, pasouse a darle a unha conforme a Constitución española a ser unha Constitución libre-oligárquica, democrática. Eso que non se entende nunca, e por eso só dende aqueles e aquelas que somos capaces, por as propias vivencias, tanto dentro do país como fora, nas relacións internacionais intrapeninsulares, nas relacións extrapeninsulares que temos vivido e conhecemos. E na política para o Estado español, por lo tanto, a política españoliza, tendo en conta que temos tamén que traballamos no Estado español e no europeo, hai que contar con dos sistemas de coordenadas. Un sistema de coordenadas habitual da política no país representado de esquerda e derecha. Outro sistema de coordenada que hai que poñer como transparencia sobre a opinión anterior para entender que as cousas que situación de cada quen en dinámicas e dialécticas é nacionalismo, entre aspas, españolismo, ou sistema. Aposta por unha visión estatocéntrica, na realidade, aposta por unha visión cartella dentro de cada un dos suxeitos políticos negados que somos as nacións. Por eso é fundamental, é decisivo e é absolutamente de agradecer que ben nacido ser agradecido que podemos tener asumido explícitamente e proclamado reiteradamente que asume a realidade plurinacional do Estado español, por lo tanto que hai varios suxeitos políticos que deben de ellos en personalidad, que non se pode amañar as cousas mediante unha solución administrativista de dominación territorial, porque non somos territorios non somos suxeitos políticos, somos povos, territorios, pero podemos ser povos, non asentados en territorios específicos, como somos povos, e os aimanes, que os creamos en Bolivia ou Perú. Por tanto,
constituintes a soberanía de decidir los diversos centros políticos, non nos quejamos. O proceso participativo, que por eso é unha asamblea, e os diversos políticos, a crear un conjunto de trabajo, a igualdade e a rendición de contas. O que significa que a rendición de contas, todos os cargos das organizacións, das mareas, de marea, sexan orgánicos, sexan cargos institucionais, teñen que rendir contas. E é o principio indispensable que se chama a responsabilidade. E a reciprocidade das alianzas. Estamos seguro convencido, porque senón hoxe non estaría aquí. Debimos avanzar en proxectar este proceso e a súa apertura sistemática, a súa ampliación sistemática, hasta o límite que chega a ser a grande de todas as populares, a esquerda social, a maioría social, proxectado nun ámbito, nun horizonte que sobarde esta conjuntura política, nun camiño que temos que traballar para ir elaborando os acordos non viña estratégica, sexa para as eleccións legislativas da lei do Parlamento de Galicia, para dar forma ao Partido Popular que non só para as cosas, sexa para o proceso constituinte que hai que abrir, ainda que seamos conscientes de que non será simplemente como resultado das eleccións próximas, pero non está aí. Unha cousa é